Ao principio, todo é igual para os nenos e as nenas, non? A percepción que temos do tempo é a mesma. Nula. Pero todo cambia cando no 9º cumpleanos dun varón ou durante a súa comunión alguén lle regala un reloxo digital Casio con calculadora. A partir dese momento, absolutamente todo na vida dese rapaz xira en torno ao tempo. É algo así como: mira, mamá, son as 8:35. Queres que te avise algunha hora en particular? Con minutos e segundos? Non, seguro que non queres, non queres. Mira, xa son as 8:36. Isto é un pouco insufrible para as nais hasta que se dan conta de que o poden utilizar a seu favor. Exemplo: Félix, leva a basura. Non. Veña, Félix, leva a basura. Aseguro que este tono é o... Veña, Félix, leva a basura. Non me apetece, veña, que te cronometro. Xa está. Atas as zapatillas novas, cas que corres moito máis, poste ca bolsa de basura na porta da casa e dixe tua nai: preparados, listos, xa. Ahora te vas correndo polo pasillo, baixas as escaleras, chegas ao portal, corres ao contenedor, tiras a bolsa, volves ao portal, subes as escaleras, de dúas en dúas, afincándote co pasamanos, corres polo pasillo de novo, chegas á porta da casa, tocas no mueble dos zapatos e dis: cheguei. E tua nai non está. Entonces búscala pola casa: mamá, e atópala facendo unha cama. Mamá, que? Canto fixe? E tua nai: e colle e inventa un número. 2. Home, si, 2, pero 2 é cantos segundos? Tua nai mira o reloj, que non ten agulla de segundos, e inventa outro número. 2:14. Seguro, 2:14. Seguro. Home, seguro. Joder, eu veño de batir o récord do mundo de baixar a basura e ti non sabes o tempo que fago. A ver, fixen 2:14 ou 2:13? Tua nai volve a mirar o reloj da area e dime: home, pois non sei, Félix, 2:14, 2:13, pero vamos a ver. É un segundo, home, que máis dá? É un segundo, ao fin e ao cabo, que é un segundo? Que é un segundo? Joder, un segundo é a duración de 9.192.631.770 oscilacións da radiación medida na transición entre os dous niveis hiperfinos do estado fundamental do isótopo 133 do átomo de cesio. Bueno, en condicións de presión a temperatura normais, supónse. Ese día daste conta de que xa nada será igual entre ti, o tempo e as mulleres. Anos máis tarde, o mellor non, desmoza e vala a buscar un día, e que resulta que as mulleres parece que só teñen unha unidade de tempo, non? Ti chegas e di: pero ainda non estás lista? Non, teño que lavar o pelo, secalo e peinarme. Un segundo. No, a ver, xa lavaches máis veces a cabeza, poucas, pero e iso non é un segundo. Un segundo é a duración de 9 do átomo de cesio, vale? Pero se pensades ben, teñen outra unidade de tempo, que é un pouquinho máis grande. Pero ainda non estás lista? Non, teño que ducharme, lavar o pelo, secalo, peinarme e vestirme. Un segundiño. Bueno, resulta que vaste de vacacións ca túa moza, non? E aí volve a haber diferencias no tempo, porque hai que facer a maleta. E eu creo que as mulleres se teñen un mes para facer a maleta, tardan un mes en facer a maleta. 15 días, tardan 15 días en facer a maleta. 15 minutos, tardan 15 minutos. Nós, non. Nós temos un tempo establecido para facer a maleta. Danos igual ter un mes, que unha semana,
que 38 segundos. Tardamos sempre 15 minutos. E ollo, aquí sí que hai unha cousa na que somos iguales. A maleta vai a reventar. Da igual que te vayas un fin de semana e que leves unha maleta de 2x2. A maleta ten que ir a reventar, pero non de roupa. Non. A maleta enchémola de por si acaso. Pois vou meter un xersei gordo por si acaso. Que en Sevilla, o 12 de agosto, nunca se sabe, non? Ou, non, pero vou meter unha armadura medieval por si acaso. Igual hai un dragón e hai que loitar con él, non? Chegas ao hotel, máis diferencias. Para unha muller é imprescindible utilizar todos os espacios que hai para pousar a roupa e complementos da habitación. Perchas, armarios, queixóns, mesita, mueble dos zapatos, o que sexa. Nos non. Nos chegamos, pousamos a maleta nunha esquina, abrímola, levantamos xa a tapa, e somos máis de pulpo a feira. Témola ali e imos picando. Imos picando. Bueno, pois, todas estas diferencias de tempo e de non tempo moitas veces crean discusións, me parece, non? E hai que dicir, temos que reconocer que a maioría das veces nas discusións os tíos cagámola. Metemos a pata hasta o fondo. Sí, porque se mira a conto metemos un berro que non ven a nada, non? Ti estás discutindo. Sí, porque ti dixerasme que tal. Bueno, sí, pero eu dixenche eso porque ti me contaras aquilo de que non sei que. Home, xa, pero que eu dixenche eso porque tal. Entonces, de repente, berramos eso, si mira a conta. Pues mira, estou hasta os huevos. E sabes o que che digo? Aí queríase un silencio incómodo. Como cando nos facemos unha broma e eles non se rin, algo así. Nese silencio incómodo, a ela dalle tempo a poñerse na posición de que me vas dicir? E a nós suele nos dar tempo a outra posición que é esta de joder. Pero vaya, que acabas de meter, pero como se chegura? A ver ahora como arreglas. E ela sigue. Que me dis? Entonces ti, en este de valor, aténdeme ben o que che vou dicir agora, E o que che vou dicir agora é que ábreme ben as orellas porque non o penso repetir, Non o penso repetir. E é isto que che vou dicir agora, que é que hoxe non ceno. E vas te dando un portazo, non vas pensando, moi ben, tío, sí señor. Que se vexa que leva os pantalós cagados. Moi ben, moi seguro, sabes? Moi seguro, moi... E iso que de hoxe non ceno, iso que de hoxe... Mallado, bueno. Moitas veces estas discusións arréglanse e a solución sigue e é moi posible que esa relación acabe en matrimonio. Ou non, é unha chorrada, pero bueno. Era así o que quería dicir. Entonces, hoxe en día a maioría dos matrimonios acaban ben, non? Despois hai outros que duran para toda a vida. Estos que duran para toda a vida a veces teñen fillos. Bueno, pois cando estedes casados e teñades fillos, ides vos dar conta de que a vosa muller vai tratar aos vosos fillos exactamente igual que a vosa nai vos tratou a vos de pequenos. Sí. E é que, cuidado agora, que os vou revelar un secreto. Vou non dicir un baixiño para que non se vaya.